boto chispas ou non me ves? Sí, a verdade é que sí, pareces un electricista. Sí, cala, que a miña nai xa me dixo, cando botes moza vais a chamar luz. Que simpática é a tua Sí, nai. mira, risa, sabes? Seguro que na tua casa che seguen moito corrente. ¡Hala, que graciosa ti tamén, que estamos de risas hoxe, non? Sí. Ai. Non saudamos os nosos amigos. Ai, é certo. Hola, guapis, como estades? Hola, churruscos, que me trabo. Bueno, hoxe como o curro está que bota chispas, pois imos a facer un vídeo sobre a electricidade. Sí. Imos aló. Veña, vamos. Hoxe en día é difícil vivir sin electricidade. Imaginade unha vida sen ela. Hai un montón de aparellos nas nosas casas que precisan deste tipo de enerxía. Por iso, imos a comezar por definila. Que é a electricidade? Pois é un tipo de enerxía que non se atopa na natureza. O home ten que producila e faino nas centrais eléctricas. As centrais eléctricas funcionan todas case da mesma maneira. Teñen un xerador de electricidade que basicamente funciona así. Como vedes, a man fai xirar uns arames que, ao xirar ao redor dun imán, co seu polo norte e o seu polo sur, pois, gracias a esa enerxía que lle damos ca man, a esa enerxía mecánica, os átomos do arame de cobre móvense e prodúcese electricidade. Pois dependendo da enerxía que utilicen as centrais eléctricas, temos os seguintes tipos. A solar, que aproveita a luz do sol mediante paneis solares. A eólica, que aproveita a forza do vento. A hidráulica, que aproveita a forza da auga, e para isto fanse en coros. A térmica, que utiliza distintos tipos de combustibles, como carbón, petróleo, gas, biomasa. E por último a nuclear, que utiliza minerais radiactivos como o uranio ou o plutonio. Pois agora veremos o proceso para que a electricidade chegue ás nosas casas. Primeiro, aproveitaremos o tipo de enerxía que utilicemos, sexa solar, eólica, hidráulica. E nas centrais eléctricas transfórmana mediante xeradores de electricidade en eléctrica. Esta enerxía eléctrica vai ser transportada pola rede eléctrica ata as nosas casas, onde poderemos utilizala en milleiros de electrodomésticos. A electricidade pode transformarse noutros tipos de enerxía, como xa temos visto noutros vídeos. Por exemplo, en enerxía luminosa, como cando prendemos unha lámpara, en enerxía térmica, cando poñemos a calefacción, en enerxía cinética, cando poñemos a funcionar un ventilador, e en enerxía sonora, cando prendemos a radio. Queda claro que hoxe en día non entenderíamos a nosa vida sen electricidade. Por iso imos ver algunhas normas básicas de seguridade, porque a electricidade debemos de terlle algo de precaución. Cando estemos cos aparatos eléctricos, non debes de utilizalos nunca na bañeira ou na ducha. Non debes de tocar os enchufes cas más molladas. Non debes de manipular un aparato eléctrico sin que estea desenchufado. Non limpalos cun pano húmido cando estea enchufado. E, basicamente, estes son os consellos de seguridade. Sabedes que non sempre existiu a corrente eléctrica? Ata o século XIX a xente non tiña. E como se alumeaba? Pois co lume directamente, ou co candeas, ou candís. Sí. No século XIX tamén había, pois, dous tipos de corrente eléctrica, como hoxe. Unha era a continua. E outra alterna. A continua quere dicir que non cambia de sentido nos cables cando vai transportada. Por eso nas pilas leva máis e menos, que son os dous polos. O defensor desta corrente chamábase Thomas Alva Edison, que ademais inventou a lámpada incandescente. Sí. E a corrente alterna, que é a dos enchufes, da igual que enchufes dun lado que de outro, vai a funcionar igual, porque vai polos dous lados como vira. E este, sabes quen foi o que o defendeu tamén aí a finais do 19? Quen? Un señor chamado Nikola Tesla. De algo me sona, sí. Sí, é moi coñecido. Ahora hai uns coches que son Teslas, non sabes? Sí.
Bueno, pois, se os nosos amigos queren escribirnos e dicirnos máis cousas sobre a historia da electricidade, que nos escriban. Eso, que nos escribades. Imos a facer un resumo sobre a electricidade. Primeiro, definimos que a electricidade era unha forma de enerxía que non se atopaba na natureza, polo tanto, tiñamos que producila pois nas centrais eléctricas. Despois, tamén falamos de como se xeraba a enerxía eléctrica a través dun xerador de electricidade, que basicamente funcionaba aproveitando a enerxía mecánica movendo unhas aspas dentro dun imán. E tamén falamos dos tipos de centrais eléctricas que había segundo o recurso que aproveitáramos. Había centrais solares aproveitando a enerxía do sol por paneis solares ou eólica aproveitando a forza do vento a través de aeroxeneradores ou térmica cando aproveitábamos combustibles como o carbón ou o petróleo, hidráulica cando aproveitábamos a forza da auga que depositábamos en encoros e nuclear, cando aproveitábamos minerais radioactivos como o uranio ou o petróleo. Despois tamén falamos do transporte da enerxía, que basicamente acumulábamola en sitios que levábamos a centrais eléctricas e ali transformábamolo e transportábamola pola rede eléctrica ás nosas casas. E por último falamos de que a enerxía eléctrica tamén se pode transformar noutros tipos de enerxía, como por exemplo en enerxía luminosa, cando prendemos unha lámpada, ou en enerxía térmica, cando acendemos a calefacción. Tamén pode transformarse en enerxía cinética, cando prendemos un ventilador, ou en enerxía sonora, cando escoitamos a radio. E xa está. Bueno, Curro, que? Xa estás máis tranquiliño? Pois sí, a verdade é que me quedou todo moi claro e agora xa non me boto chispas, polo menos. Xa te vexo. Bueno, pois aos nosos amigos dicirlle que se lles gustou este vídeo que lle dean a gústame. Eso, agústame. E ata a próxima. Chao, churrucos. Chao.